É a outra realidade, ou ao menos así se titula a obra de teatro. As imaxes que veñen de ver forman parte dos ensaios que esta mesma tarde se celebraban no Teatro Principal, unha obra que poderán vostedes ver precisamente no Teatro Principal e que mezcla ou mestura, entre outras cousas, o que é o propio teatro, ca maxia, música e demais. Toda unha obra multidisciplinar que ten un punto de saída e ademais con un actor da estrada, Xoque Carvajal, como un dos protagonistas. Boas noites, señoras, señores, benvidos á información en Estrada Televisión nun día no que a outra realidade chega dende o sector, sobre todo do mundo do leite, xa que, como onte lles podíamos ofrecer en imaxes, continúa esa protesta pola situación do sector. Estará con nós Marcos Louzao, o coordinador comarcal do Sindicato Labrego Galego. Agora lles contamos toda a información, pero como cada día en titulares, os principais argumentos deste día. Aquí se concentran as comarcas leiteiras, non de arredores de Compostela. Estou falando da Estrada, estou falando de Arzúa, estou falando de Xallas, estou falando de Ordes e estou falando da Costa da Morte. Fai que os gandeiros e gandeiras que, como vedes, trouxeron aquí hoxe o seu leite que non entregaron á industria en estas cisternas, en estas 14 cisternas que van a esparecer uns... A COE concreta en asamblea os detalles da Feira de Oportunidades. Celebrarase dende o 9 ao 11 de outubro. Estefan, especialista en tratación multidimensional do sexo. Chicas, espera que acabe o plazo para... León, además, dende Pompeia, a Lille. E dende Atlanta, a Pederneiras. Con barallas, con moedas, ata desaparicións, aparicións, bueno, non conto máis para que veñades a velo. Despois combínase, como decía, con teatro, donde interpreta un personaxe que, bueno, vai viaxando polo tempo e pasan unha serie de cousas. Entón, estades todos convidados, mañán venres. As imaxes podíanos ver onte, son as imaxes da primeira das protestas, continuará nos vindeiros días, que organizaba o Sindicato Labrego Galego polo problema do leite. Está con nos hoxe, onde escoitábamos a súa secretaria xeral, Carmen Freire, pero está con nos hoxe o coordinador comarcal do Sindicato Labrego Galego, máis que nada para falar do que foi onte, pero tamén do que será nun futuro e de outra historia, concretamente da Feira Sustentable, que, eso sí, mañá empeza na Estrada. Marcos Louzao, moi boas noites. Boas noites. Bueno, gracias por chegar unha vez máis ata aquí. Sabemos que estades a todo tren, como se di agora, non? Efectivamente. Onte foi unha concentración, creo que moi importante, e a mí dame moita pena ver tirar o leite. Sí, é triste decirlo, pero neste país a veces para facerse oír hai que romper algo, isto, digamos, é o final dunha serie de actos que levamos feitos, porque xa estivemos en feiras e mercados repartindo gratuitamente o leite,
xa fixemos manifestacións, xa fixemos tractoradas, e vimos que os actos, moitos deles moi ben intencionados, non teñen fruto. Como dicía, desgraciadamente hai que partir algo para que facerse oír. Foi unha iniciativa e tamén é un berro de desesperación do sector, non? Nós lamentamos chegar a esta situación, pero máis lamentan os produtores que deixen de gañar os cartos por tirar o leite, non? E, polo tanto, iso é un pouco que nos debe reflexionar xa non ás conxunto da sociedade, senón a eses políticos que deberían votar mal desta situación. Está desprezando contra un muro, Marcos. Sí, iso é certo. O triste é que, ademais de estar loitando contra un muro, estamos sós neste camiño, non? É certo que estamos nun momento de crise no que hai moitos sectores que precisan axuda, non? Pero nós entendemos este como sector primario. Temos falado aquí do factor incluso medioambiental, social que aportan os produtores. Pois, en fin, Galicia tendo máis de 2/3 do seu territorio sendo rural, pois desde logo algo habría que facer por esta xente. E aí seguimos na loita, sabemos que é complicado, pero queremos seguir. E para seguir non queda outra que seguir traballando e tamén seguir loitando e facéndose oír como fixemos onte nesa movilización. Unha movilización que vai ter continuidade nos vindeiros días en distintos puntos, máis menos repetindo sempre o mesmo papel. Sí, nós facemos isto marcado dentro do que son as movilizacións que está habendo en toda Europa. Esa loita labrega. Efectivamente. Isto non é un feito aillado, está tirando leite desgraciadamente en toda Europa. Son os produtores de explotacións lácteas os primeiros en lamentarse desta situación. Non nos queda máis remedio. O obreiro cando fai folga non cobra o seu salario. Neste caso, o gandeiro cando fai folga tampouco cobra polo seu produto. Esa é a situación. Nós esperemos que estas chamadas de atención, que non deixen de ser tiraduras de orellas aos nosos gobernantes, que mal nos defenden na Unión Europea, pois de alguma maneira sirvan para algo. Tamén lamentamos que outras organizacións non apoien estas iniciativas, senón que se amarren a un acordo. Xa digo que todos os produtores saben que non valiu para nada. De feito, todos os produtores que me estén escoitando saben cal é a factura que lle chegou nestes días pasado a casa e saben cal é o prezo que teñen. E saben que non ten nada que ver con aquilo que lle prometeron outros en Madrid. Polo tanto, nós queremos seguir nese camiño da reivindicación, da loita e da dignidade. E da dignidade tamén para este sector. E, polo tanto, por aí vamos seguir. Pois estaremos moi pendientes, obviamente, do que vai acontecendo. A loita vai ser moi dura e, sobre todo, tendo en conta a situación que se está vivindo, precisamente de crise e demais, creo que incluso moi de desgaste para o sector. Desde logo, estamos falando, será dramático esta situación, non? É dicir, ademais da perda económica, psicolóxicamente tirar o leite desta forma, desde logo, dalle pena a calquera persoa de ben. Ben, pois, lamentablemente, como decía, é na situación na que estamos e esperemos que facendo estas iniciativas cheguemos a forzar que, neste caso, desde o Ministerio se negocie correctamente como hai que negociar en Bruselas, así tamén a todo o conxunto do sector que se sensibilice con esta situación e o apoie, máis alá incluso das organizacións, en outras organizacións agrarias nas que realmente están a enredar e para nada a apoiar o sector. Ese é o noso camiño. Poño encima da mesa, non sei se o pensaste, o mellor xa así, é inviable, pero regalar o leite nas grandes áreas, nas superficies, nas cidades, regalalo directamente? Sí, esa é unha pregunta que fai moita xente, pero que curiosamente técnicamente é inviable. O leite, para poder venderse directamente, ten que cumprir unha serie de trámites, non só administrativos, senón de manipulación, non? E, polo tanto, estaríamos facendo unha ilegalidade. É curioso. Regalar o leite sería unha ilegalidade, tiralo non. Así están as cousas feitas. Pois mal pintan en negro, ainda que estamos falando de leite. Efectivamente. Cambiamos de asunto, isto quedará aquí, ainda tenemos tempo de volver a falar con seguro, desgraciadamente, sobre este Ogallá non, que Ogallá podésemos decir albricias, pero vai ser difícil
Pero o que si vamos a dicir xa é benvida a unha nova edición dunha feira que chega xa mañá, concretamente, arrancades en plena semana, o venres, arrancades unha nova feira na que, bueno, pois, dende todo o que é agricultura, todo o que os distintos produtos se concentrarán aquí na Estrada, día e medio. Pois sí, comezamos xa mañá para rematar a semana. Ben, non todo vai ser destruir, estamos vendo aquí unha idea creativa, unha idea que fixo aflorar pois pequenas explotacións, pequenos produtores, xente que incluso xa vendía na feira, bueno, na época esplendorosa da feira, incluso da antigua feira que eu xa nin recordo, non? Pois ata o punto de que neste momento temos unha lista de espera para poder participar. Co cal vemos que cada ano pois imos vendo que se consolida, non? Se ben é certo, pretendemos que de cara ao futuro lle deamos outro impulso que vaya ligado a outras ideas que teremos que ir aparellando á propia feira sustentable. Pois sí, ademais, esta é unha época idónea para o produto fresco. Temos novidades como pois diferentes digamos usos que se dan ás ortigas, por tanto hai unha persoa un produtor que vai ter as súas ortigas envasadas, digo isto como curiosidade, pero digamos que efectivamente, e polo tanto vemos que cada vez hai xente máis interesada. Dicir que tamén era moita xente que nos chamou pois do sur da provincia de Pontevedra, do Ourense, é dicir que cada vez pois incluso chegamos a máis longe. Se ben é certo, nós o que pretendemos é darlle pois cabida en primeira instancia aos produtores do concello ou da comarca, non? Que son a maioría. Ben, a iniciativa continúa e mañá a partir das 10:30 da mañá comezamos esta cuarta edición. Unha pregunta que me fan a min, ademais, me fixeron pola rúa. Por que empezades un venres e continuades un sábado? Ben, a nosa idea que temos sobre isto é que no tempo non sexa tan espaciadas, se ben pretendemos que o ideal sería que fose todas as semanas, non? Con os estanos ou con un enfoque diferenciado, porque os produtos tamén non son, e a veces cos ollos tamén se come. E, polo tanto, esa é a nosa idea. Pasamos de edicións anteriores a facer un día a facer dous, non? Entón, isto é un motivo de que este ano fagamos 2 días, se ben é certo que non deixe de ser un experimento e a idea é de que se faga, bueno, pois, xa non digo todas as semanas, pero polo menos unha vez ao mes ou con certa regularidade. Hai que agardar, polo tanto, bueno, haberá como sempre novidades, pero eso xa de alguma maneira queda no que son para que a xente que vaya acudindo. Hai algo que salientar, depois falamos desa outra homenaxe, pero hai algo que salientar especialmente que, non sei, que chame para chegar a aí, aparte das ortigas, claro. Pois sí, a verdade é que ademais, xa digo, dos propios portos, da oferta diversa que vai haber, é de altísima calidade, pois temos ese almorzo de degustación que será o sábado a partir das 11 da mañá, con produtos locais, e a toda persoa que faga unha compra durante estes 2 días de feira, pois regalaránselle unha rifa que serán xa na finalización da feira, é dicir, o sábado a partir das 2 da mediodía, pois este sorteo de 2 cestas con unha variedade importante. De feito, a xente que veu xa o ano pasado as cestas, desde logo puido observar que realmente, en fin, son unhas moi boas cestas, non? De alguna forma premiar, non, a xente que se inicia ou os que xa teñen feito compra nesta feira, non? Un pouco é un reclamo, non, que se pon un aliciente, pero desde logo o ano pasado tivo moito éxito e esperemos que este ano tamén. Xa para rematar, tamén, bueno, un momento importante que terá lugar na propia feira é esa homenaxe, ese recordo para Mariano Lema. Sí, eu xa temos falado aquí, ben, é unha das feiras máis emotivas neste sentido. El non só deseñou esta feira diferenciada, o que viña habendo por aí adiante, de feito dicir que neste momento por volta de
13 feiras, quero recordar, son as que hai nas diferentes comarcas da provincia de Pontevedra. El foi o impulsor, non? O promotor destas feiras, e polo tanto decidimos a xente do Sindicato Labrego e moitas outras xentes, amigos e compañeros del, que de rendirlle esta homenaxe, coincidindo precisamente coa feira. E ben, temos xa máis de 100 persoas anotadas para ese xantar, no que desde logo para todos vai ser un día especial. Seguro que sí, Marcos. Pois moitísimas gracias por chegarte ata aquí, por suposto que se todo un éxito a feira sustentable a seguir na pelexa, non queda máis remedio no tema do leite. Gracias e moi boas noites. Boas noites. Cambiamos de asunto para chegarnos a outra xuntanza. Estará tendo lugar a estora, se non rematou, a xuntanza de Acoia, neste caso do que se está falando en Acoia, desa feira de oportunidades. A vindeira edición da Feira de Oportunidades da Estrada, que se celebrará do 9 ao 11 de outubro, ofertará, entre outras cousas, vehículos de segunda man. A Asociación de Comerciantes da Estrada propoñía a participación na cita feiral a todos os concesionarios da zona con sección específica de coches de ocasión. Ata o momento, aínda só unha empresa confirmou a súa presencia, pero non se descarta a participación de outras marcas. Esta mesma noite estáse celebrando unha asamblea, se non rematou xa, nos locais de Minicines Central. Na xuntanza concrétanse os detalles da feira de oportunidades na que participarán alo menos 26 comerciantes estradenses de sectores moi diversos. As imaxes que abrían este informativo son da estrea, ou dun ensaio da estrea que mañá terá lugar aquí dunha obra de teatro, pero tamén de maxia e de música, en definitiva, todas as disciplinas xuntas. Unha obra multidisciplinar, chamase A Outra Realidade, mañá estrease na Estrada. Entre elas está, entre os actores, Xoque Carvajal, un actor estradense que falaba precisamente esta tarde para as nosas cámaras. É un espectáculo que se chama A Outra Realidade. É un espectáculo que combina maxia e teatro, é co mago Martín Camiña, un dos grandes magos que temos en Galicia, e é un espectáculo para todos os públicos. Un espectáculo onde se vai a ver, pois, desde maxia de cerca, con barallas, con moedas, ata desaparicións, aparicións, bueno, non conto máis para que veñades a velo. Despois combínase, como decía, con teatro, onde interpreta un personaxe que, bueno, vai viaxando polo tempo e pasan unha serie de cousas. Entón, estades todos convidados, mañán venres, ás 9 da noite, no Teatro Principal, aquí na Estrada, a estrea deste espectáculo, Outra Realidade. Espero que veñades e que pasedes moi ben. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Continuaremos mañá venres baixo a estabilidade atmosférica, de xeito que os ceos preséntanse pouco anublados ou despexados con algunha nube de evolución no sudoeste do país. Nubes de estancamento pola tarde na Mariña. As temperaturas mínimas non experimentarán cambios, mentres que as máximas descenderán lixeiramente, aínda que continuarán con valores altos para a época do ano. Os ventos soprarán do nordés, moderados en xeral, con refachos de fortes nos arredores de Fisterra. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte mércores é formada polos números 1, 7, 15, 18, 32 e 48. Complementario o 13, reintegro o número 5. No sorteo da 11, o cupón agraciado foi o 51.156. 51156. E antes da despedida, lembramos titulares. Aquí se
concentran as comarcas leiteiras, non de arredores de Compostela, estou falando da Estrada, estou falando de Arzúa, estou falando de Xallas, estou falando de Ordes e estou falando da Costa da Morte, fai que os gandeiros e gandeiras que, como vedes, trouxeron aquí hoxe o seu leite que non entregaron á industria en estas cisternas, en estas 14 cisternas que van a esparecer uns... A COE concreta en asamblea os detalles da Feira de Oportunidades. Celebrarase dende o 9 ao 11 de outubro. Estefan, especialista en transacción multidimensional do sexo. Chicas, espera que acabe o plazo. Elegó nada más, en el papel, a Lilliput. En Atlántico, a Pedernales. Con barallas, con moedas, ata desaparicións, aparicións, bueno, non conto máis para que veñades a velo. Despois combínase, como decía, con teatro, donde interpreta un personaxe que, bueno, vai viaxando polo tempo e pasan unha serie de cousas. Entón, estades todos convidados, mañán venres. E punto e final por hoxe. Mañá volvemos de novo ao tempo de información aquí en Estrada Televisión e queremos deixalos hoxe con imaxes da Feira Sustentable, pero da que se celebraba o pasado ano. Con esas imaxes poñemos hoxe punto e final. Que descansen, saúdos, moi boas noites. Ata mañá.